pensando en levarse outro porro a boca. Como os vou culpar se vida non supo tratar co respeto merecido tras ceder a libertad, tras ceder as súas mentes para ser un máis na sociedade, ser un obreiro máis que acabe ata saciedade. Decrecen as persoas como crecen as cidades, como o negocio do teu pai que despediu a mitade. Fijo que non te dixo nada, xa sabes como é, o pouco que gaño gasta en licor café, en que túa na irmá nunca lles falte nada. Non sabes que malo pasaron cando te levaron pra lama. Ai, ai, alma cándida, pensaches que a pasta da farla era saída válida. Por certo a túa irmá anda entre pollas e pálidas, outro día a pillaron mangando unhas ádidas. Agora que non estás ti, a ver quen a endereza. Agora unha princesa de barrio, non de realeza. Os anos pasan, o lastre pesa, anda con colombianos coa pisa tesa, esnifa pureza. A túa nai entre pastilla e pastillas, en nada que dicir, pasando de puntillas. A túa yaya con Alzheimer sigue nesa silla, quería metela nun asilo a súa propia filla. Non hai respeto, os teus tíos dilucidan a ver que é o correcto, igual que teu primo arquitecto que agora está no paro e que anda perdido como un mariñeiro sen faro. Eu entendo ben porque o fixeches, pero non, pero non, pero non. Eu entendo ben que un quere pastas veces, pero non, non sempre. Eu entendo ben porque o fixeches, pero non, pero non, pero non. Eu entendo ben que un quere pastas veces, pero non sempre. Ti que tal por aí, xa sei o da puñalada, pero iso que lle pasa aos que xogan con aras. Así que nada, coida a tua espalda, non te fíes de ninguén, que ninguén te debe nada. Ti que tal por aí, xa sei o da puñalada, pero iso que lle pasa aos que xogan con aras. Así que nada, coida a tua espalda, non te fíes de ninguén, que ninguén te quere. Eu entendo ben porque o fixeches, pero non, pero non, pero non. Eu entendo ben que un quere pastas veces, pero non sempre. Eu entendo ben porque o fixeches, pero non, pero non, pero non. Eu entendo ben que un quere pastas veces, pero non sempre. Basado en feitos reais, track asedio superproduccións, Boom Funk 2016, tío. Ser real es ser pobre, ás veces da igual o soldo que cobres, as horas que chores, mentres fora chove. Non teño títulos, ainda así podes ver que son nobre. Co primeiro golpe do boli na libreta, lá prometeume ser un lunar nas túas tetas, co segundo ser un satélite do teu planeta, co terceiro prometeume darme diñeiro para pedase. Ainda non me fallou, non como algún truán que presume nos seus temas de ser o number one. E xa empeza mentindo porque o primeiro no micro he perdido un bicho distinto, máis negro que aquella resguán, pero un blanco nuclear e cun sacho na man de outro Corán. Toma broma, xa vos defenderei cando vos toque, e a mí me xulgan sempre porque dediqueime a ensinar a xente que tiña enfrente. Ser real na instrumental non é suficiente, espera un momento, sé paciente, que as tornas volven ao sitio sempre, que sempre hai paz, incluso entre as serpes. Ser real na instrumental non é suficiente, espera un momento, sé paciente, que as tornas volven ao sitio sempre, que sempre hai paz, incluso entre as serpes. Ser real non é ter crío e o que faz por el. A mí me chaman para evitar tirarse por xanelas, e como queren que evites, eu só son un home lastrado polo pasado, enfechado nesta trena. Esa miña condena, librar outros e ser preso das palabras dos demais, que as temo máis que os feitos. Do berzo cada leito, buscando un teito que aguanta a choiva que cae na miña cabeza dentro. Canto, canto, contos, e xa estou farto de tanto tonto que di cantos kilos move, zafa ou mete. Dan ganas de coller os chivatos e tirarlos polo retrete. Fumar mata, eu fumo porque asumo, son real porque son eu e non presumo. Son constatos factos a espera do tumo real, con chanda lumbro e zapatillas me fumo. Ser real na instrumental
Feminista, antinazia, que nací dende que nací. Arralo hasas sin rapear, fais así. Son sonics, os que che fai na cusín. Estou farto de rap de merda, viñen por lle fin. Bunde a fundir e facer un cetro e un saíz para reinar sobre ti. Baixo quen reina sobre min. Inspiro cinza, esculpo xenio no kick. Enxeño sobre a caixa, ensino sobre os hits. A eses wannabes non se poden comparar. O rei do fango, emperador, comprar non se lle pode comprar. Nin con coca, nin con aprobar unha materia troncal. Nin con bocas de mises, nen pises na boca dos gal. Contento el bueno e amonal, un alma animal inmortal. Chaval vivo nun manicomio aberto, nunca fun cabal. Cabalgando instrumental, se tal agarro a crin de metal. Ataque mongol mortal con arcos al traveso cristal. Do sexto piso, improviso, outro plan e piso. MC sen previo aviso, non preciso seu permiso. Son eu quen o concede, sei son en Apolo, nen Narciso. DJ Polo en directo na Polo, con micro nun bolo. Tetrizo, buome un modo, todo ignoro. Protocolo, decoro, versos perfectos, cos imperfectos. Me fodo, os mentos rectos, no teu reto. E así te enamoro, poño suras nos morros. O que me chame moro. Fillos de puto micro, me sobran litros bebidos. Me faltan TikToks, me faltan cartos. Me sobran tipos para cometer ese tipo de delitos que a xustiza quere que faga para saciar apetito. Do home que sempre se cree xuizo outro home. Do que nin recordo nome, que non sabe de que vive, de que come, de que morre, de que fuxe, de que corre. Deste puto mundo de merda que a puta monda podre. Así que Ron Nigga, antes de que se tincha a barriga, con Feijóo de presidente tornamos en Etiopía. Se cae todo fame, humedade fría. Querede salvar o monte pero xa non respira. Foi boca a boca, empezás a velo idiota. Democracia representativo que te representa. Sudas as pelotas, quere cobrar e pillar farlopa. Cal será a puta gota que rebose o vaso que te importa. Esperta dunha vez incendio, concello máis próximo. Violón misógino, ratos picolos, modo anónimo. 3 días en comer, logo a base de canónigos. Os opus queimados, segundo o rito católico. Estou en plan críptico, versos elípticos que lío. O meu corazón sigue os ritmos en sintrón, tío. A moitos les falta razón, faltalles pasar frío. E faltalles pasar fame, non pasar kilos. Feminista, antinazia, que nací dende que nací. Anralo hasha sin rapear, fais así. Son sonics, os que che fai na cusín. Estou farto de rap de merda, viñen por lle fin. Hola, boas. Espero que se me escoite, non sei se me escoita ben, se me escoita mal. Mal se me escoita casi sempre. Ui, isto creo que é moi alto. Vale, estou un pouco aquí como un streamer. Non me refiro a que este en Andorra, me refiro a que estou un pouco perdido. Eu non sei moi ben. Isto por aquí. Vale. Bueno, pois para os que estedes aquí ou os que vañades a estar en algún momento, porque este directo non é só para agora, vai a quedar público para calquera que queda escoitar o que eu teño que decir sobre o meu propio disco, escoitar o disco completo dunha maneira así un pouco máis mixtape, vamos a decir. No chat ideme dicindo si se ve ben, si se ve mal, si falta voz, sin problema. A verdade é que me fai bastante ilusión facer este directo. Tratei de estar durante creo que 4 meses prácticamente sen escoitar nada do meu disco. Non o conseguín por circunstancias alleas a min, honestamente. Pero me facía moita ilusión porque, claro, cando eu saquei este disco non me planteaba que 10 anos despois eu iba a seguir máis ou menos ligado á música, eso seguro, pero non sabía se iba a seguir facendo activamente. E sobre todo non sabía que dentro de 10 anos ainda iba a haber xente, máis ou menos xente, pero eu sempre valoro cada unha das reproduccións que teño, me parece un tesouro que flipas de alguén que perde o tempo na miña música. Estar 10 anos despois vendo que
de vez en cando alguén escoita algún tema deste disco ou incluso me decides algúns eh, que algúns dos vosos temas favoritos son deste disco e tal, home, a verdad que a min me halaga moito e que me fai sentir como que esa etapa que eu sí que a recordo dunha maneira un pouco negativa, quizáis, logo explicarei un pouco máis por qué, eh, pois en certo modo é especial para algún de vos e eso é para o que vale a música, en certo modo. Sí que nesa etapa pois pensaba dunha maneira un pouco máis egoísta na música, e, e ese tipo de cousas 10 anos despois seguir tendo xente que escuitades eses temas e os outros temas meus que teñen xa bastantes anos, pois me fai valorar moito ese camiño que me levou a facer este disco e posteriormente pois sacar outros temas. Por poñer un contexto a xente que non me coñezades de nada, eu son Pedrido de Pontacas, son de Pontareas, son MC, productor, beatmaker, para ser concretos, DJ de Pontareas. Eu comecei máis ou menos, te diría que con 13 anos a escribir, 12, 13 anos, máis ou menos, ou seja que xa levo prácticamente 20, de momento ben guai, eh, prácticamente 20 anos escribindo rap. Dende os 15 produzo e fago concertos, fixen concertos ata prácticamente o Covid. E bueno, só teño un disco como tal editado, que é este, que é Vida, do que vamos a falar hoxe. Ademais, bueno, sí que teño colaborado en moitos discos como beatmaker, en algúns como MC tamén. Hoxe en día pois son un jubilado do rap, basicamente, que de vez en cando volve e solta algunhas rimas guapas e eu tomo así. E bueno, me facía bastante ilusión eso, falar un pouco deste disco porque me chama a atención de que eso, bastante xente lle ten moito cariño a algúns temas e entón me apetecía, aparte de decir, guau, que guai, 10 anos do disco e tal, pois comentar un pouco de onde xorde o disco, o concepto que había detrás, moi vago, porque obviamente tedes que pensar que isto é hai 10 anos, eu tiña 21 anos, está prácticamente, salvo un tema, está todo producido por min, misturado por min, grabado por colegas que viñan a gravar e eu me metía na cabina a gravar a miña parte. E bueno, recordo como o proceso como moi apurado. Por que moi apurado? Eu, cando entro en Tracasedio, diría que un ano antes, en 2014, empezo a traballar como técnico en X Record. Básicamente estou grabando o disco de ese Jazzman, de Bruxo, algunha cousa de Duque Sam, algunha cousa de Cero, recordo. Claro, entras en Tracasedio, para que non teña contexto, Tracasedio é un colectivo de Vigo de rap clásico, mítico, e é a xente que eu con 15 anos me xuntaba e facía, estou aquí. E o seguía a todos lados porque me encantaba a música que facían, era do meu rollo, e me ofreceron entrar en Tracasedio en determinado momento, en 2014, me parece que é, e comezo a gravar cousas de unha maneira moito máis regular. E claro, todo o mundo aí, pois, Duque Sam, Pou, Bruxo, DK, Mou, todos tiñan como seu disco. Nese momento Rebelión estaba facendo sorpresa, estaba grabándoa. Entón eu digo, joder, agora que estou aquí, pues é o momento de facer un disco e deixarme desas maquetas que facía antes, grabando na miña casa, como fago agora por outra parte. E sobre todo, bueno, pasar, digamos, de ser nese concepto que eu tiña, pasar de ser un amateur a xa estar aí
no rollo de verdad, ¿no? De gravar con unha cabina, dun micro da hostia, con super ben grabado, super ben mezclado. Cal é o problema? Que o gravei o mezclei eu. Entón soa moito peor do que podería sonar ese disco, esa realidad, por inexperiencia miña, por suposto. Sobre todo eso, pensade que eu era un rapaz de 21 anos que todavía non tiña unha identidade artística moi determinada, como creo que sí hoxe en día teño dende xa hai bastantes anos. Estaredes vendo de fondo, supoño, porque espero que este vendose todo ben, porque eu son un pouco nulo para isto, pero supoño que estaredes vendo a portada do disco. Esta portada a fai Brais Romero, que é un colega co que facía freestyle aquí en Pontareas, que estudou Belas Artes, sei que estivo traballando no Marco, por exemplo. Bueno, un crack. Eu era un chaval, pois eu tiña 21 anos, el debía ter 20. Estaba na mitad da carreira en Pontevedra e xuntámonos os fines de semana e eu liei nun día, quero facer unha portada que sea un afro samurai super funky e tal, porque son o puto rei do funk e tal. En este plan, vale? O sea, non estou actuando, que eu falaba así, ok? Ese rollo. Dixo, perfecto, teño idea, tal. E me mandou isto e dixen, tal cual, isto é o que eu quería. Logo, o concepto do disco é como un pouco obvio, quizáis polo título, non? Pero sí que a miña intención era reflectir un pouco conceptos moi interiores da miña vida. O sea, é un disco que eu xa o planteei dende o principio, que era moi introspectivo, vale? É certo que é introspectivo, pero me parece que con bastante máis enerxía do que moitos temas posteriores meus teñen, non? Non sei como explicalo dunha maneira a nivel de teórica musical ou o que sea, pero sí que é certo que os meus temas posteriores son máis, non sei se decir, oscuros, e estes son máis claros, máis brillantes. Sí que hai unha cousa moi notoria, que este disco eu sempre recordo de que ten moito agudo para min. O sea, a mí me sona como con moitos agudos. E é unha cousa que sí que ao elaborarme o estilo dunha maneira nun momento posterior, mellor dito, fun pulindo ata chegar a unha identidade musical que considero que é miña hoxe en día, ¿no? Cousa que nese momento, pois, eu basicamente, como se podería decir, xuntaba temas e pouco máis. E me dían aquí de hip hop en galego, parece Angela Davis modo Shaolin. Bueno, en certo modo era un pouco ese rollo. Era James Brown modo samurai. O sea que entre Angela Davis modo Shaolin e James Brown modo samurai, pois creo que o concepto se pillou ben. E Ando Só é un bo exemplo de tema introspectivo, pero é animado. Logo falaremos dese tema, igual que dos outros. Estou de acordo. É un tema introspectivo e é un tema que se ti escoitas os seguintes a nivel... Os seguintes non. Todos os que veñen despois de Vida xa saen dunha maneira moito máis característica entre eles, e aquí sei que hai moita mistura de diferentes estilos cos que eu viña experimentando. O concepto final era o seguinte, era facer un disco que fora Vida e un disco que fora Morte. Por eso Vida ten 10 temas, non ten máis. Hai temas que se quedan fora, como Vagabundo, me parece, e van caer. Creo que eses dous temas non os meto, porque Vagabundo para min creo que é un tema que eu escribo e produzo e gravo un mes antes de que saia Vida, e decido non metelo por non alterar o resto que xa tiñan 4 ou 5 meses de traballo detrás, e que supuña que tiña que remesturar en certo modo moita parte do disco, volver a facer unha escaleta de temas que para min tivesen sentido
nunha organización nese momento e non incluín. Iván Caer, para min, por exemplo, non entra no cómputo final por, digamos, se eu quero ter mínimo temas de 7, para min en ese momento Van Caer non era un tema de 7. Eso é unha perspectiva artística miña, non, logo pois hai xente que lle gusta máis, xente que lle gusta menos. Incluso haberá temas que vos gusten menos do disco e vos gusten máis Van Caer, por exemplo, non? Pois pasa. Que pasou con esa segunda parte, con Morte? Pois pasou un pouco o de Vagabundo. Eu escribín Vagabundo, me parece que Carta, todo xusto despois de Vida. E eu dixen, para min estes dous temas están a un nivel moi superior ao anterior, a Vida, e sería moi injusto tratar de facer unha conexión, e tamén para min en ese momento era moi injusto pararme 2 meses a escribir un disco novo de 10 temas, moi oscuro, moito máis introspectivo, máis oscuro, moito máis simbólico, que este é bastante simbólico, pero bueno, aquí incluso hai mensaxes de positividade, o outro era en plan arrasar con todo, e me pareceu moi imposible. O proceso deste disco foi o seguinte: eu estive durante todo 2014 e parte de 2015 producindo este disco. Este é o primeiro traballo e os primeiros temas que eu produzo con Fruity Loops, vale? Porque anteriormente eu viña a traballar con Reason 5. Todos os temas, eu tiña un disco anterior que nunca saiu, que era un EP grabado en Blasco Studio, que se chamaba Caos, que era un convis de Reason 5. Entro en Track Asedio, empezo a traballar con Fruity Loops por ser moito máis productivo, e estou un ano traballando eses beats, e chega o verán de 2015, eu me poño unha fecha tope para entregar o disco, que me parece que era sobre o 15 de setembro aproximadamente ou algo así. Entón eu estou unha semana empechado escribindo todos os temas menos Ando Só, que xa estaba escrito, e Van Caer, que xa estaba escrito, e escribo o resto de temas. E na seguinte semana os gravo e os mezclo. É verdade que logo fago unha segunda mezcla que queda moito mellor que a primeira, que é a que quedou definitivamente, e hai un máster que me veñen a axudar para facer un máster. Aí tive unha axuda moi notoria, que eu sempre vou a decir, que a de Malvares de Moscoso, que estivo comigo no estudio moitísimo destes días porque estábamos facendo outro traballo aparte, para un audiolibro e tal, e foi o tío que me iba e me collía: este tema mola, este tema, buah, súbelle isto, hostia, este tema non pega tanto así e tal. E foi unha axuda moi grande nese momento para poder edificar este disco. Logo, pois nos poremos a escoitar o disco completo, porque creo que é a mellor maneira de empezar a soltarnos un pouco. Obviamente tema volumes, ideme comentando. Eu vou a deixar escoitar todo o tema e logo vou a comentar o tema, vale? Para facelo un pouco dinámico. Non vou a parar no medio do tema, porque senón isto é insoportable, vale? Entón vamos a equiparnos. Bueno, hai que decir, obviamente, que isto hai 10 anos, vale? Eu sei que hai cousas das letras, porque me acordo perfectamente, que hoxe en día non as publicaría, no sentido de que non me parece que estén a un nivel grande, ou tamén, por exemplo, que considero que son frases que me podía forrar ou facelas de outra maneira para que tivesen un certo interés. Pero bueno, a vida é así, a arte é así, caduca moi pronto, e non vou a ser eu menos. O sea, si hai centos e miles de músicos que se teñen que reinventar, eu sempre fui moi autocrítico, e obviamente, pois bueno, este disco ten moitas cousas que mellorar, que iremos comentando. A ver... ¿Qué pasa aquí?
agora sí. Agora sí, supoño que o vedes todos, ¿no? Si non se veu calquera historia, pois comentádemo por suposto. Veña, pongas máis no ar. Veña, pongas máis no ar. Veña, pongas máis no ar. Cando pillo o micro, tipo máis fino do lugar. Veña, pongas máis no ar. Veña, pongas máis no ar. Veña, pongas máis no ar. Cando pillo o micro, tipo máis fino do lugar. Eu os mato con sigilo, chamame o rei do estilo. Cuidado con pedido, é un arma de doble filo. Niquilo a críos en clíos que din que venden kilos. Apilo papiros escritos a pilo. Te escoitame en vinilo ou en CD. Neno, que te sucede? Chamaches polo xeño e ningún desexo te concede. MC o cadrado igual, a inigualable. Canto cobras, canto vales, non fales mellor que cales. Miña rima ilumina, enamora como amanecer. Muerto vida, ti dime quen vai vencer. Son un león de pedra que se afunde no río. Unha gárgola inmovible aguantando todo frío. E sen un pavo na carteira. Van de putos gangsters e traballan na leira. Ei, ya, mellor déixate de leria. Se queres o meu disco podes pillalo na feira. Veña, pongas máis no ar. Veña, pongas máis no ar. Veña, pongas máis no ar. Cando pillo o micro, tipo máis fino do lugar. Veña, pongas máis no ar. Veña, pongas máis no ar. Veña, pongas máis no ar. Cando pillo o micro, tipo máis fino do lugar. Isto é flow, así que vai collendo apuntes. Eu son un mutante, por iso non me afecta o mute. Moitos queren fuxir da vida como el lute. Van de puritanos o puro seu chute. Teño un amor en cada esquina, un amor a cada china. María, miñas a miña medicina. Te quero encima o ciruxán cando rima entra na cociña. Nunca vexo sol, son máis branco que a túa fariña. Fillo puta, modo corpo, agoreiro como un corvo. Ti no rap es un estorbo, chorbo. Bordo todos os patróns, entro no bombo. Detrás de dobles rombos, pode curarme doutor. Esta dor que teño, por culpa meu enseño. Se nota cando veño, infantis contra señors. Futbolistas contra xeños, despois de 2 decenios. Sei que inda que sexo mellor, non terei premio. Veña, pongas máis no ar. Veña, pongas máis no ar. Veña, pongas máis no ar. Cando pillo o micro, tipo máis fino do lugar. Veña, pongas máis no ar. Veña, pongas máis no ar. Veña, pongas máis no ar. Cando pillo o micro, tipo máis fino do lugar. Vida 2015, nada serio. Metales 15 ecos. Desde Pontagas a puto mundo, Galicia representa. Bueno, bueno, bueno. Bueno, bueno, bueno. Apertas, apertas, apertas. Bueno, bueno, bueno. Home, creo que todos temos claro que é un bo tema para empezar un disco, ¿no? O sea, creo que dos que hai no disco era o que estaba máis claro que tiña que ser a intro. Básicamente, este tema xorde porque Diego de Cero estaba empezando a producir no Fruity Loops e recordo que me pasou uns loops de como de 2 minutos ou 1 minuto. Así mellor? Claro que a música esta xa está un pouco alta, pero non quero pasarme moito co tema do volume. Cando vexo que está vermello baixo. Así mellor ahora. Vale. Bueno, básicamente eso. Diego estaba empezando a producir, estaba grabando ali na X-Rec, ali en Vigo, e estaba grabando eu a maqueta que sacaron naquel momento. E me di, oye, mira, pasoche estes beats a ver que te parecen, a ver se me podes
axudar un pouco e tal. Dixo, hostia, este beat está guapo. Me pasou dous. Hubo outro que quedou por aí que non... Si atopo un día aínda me fago algo, pero non creo que atope. E aínda topei outro día, por certo, uns beats feitos por Chico López, que estaban moi guapos, estaban chulos. Que ese sí que tiña un par de temas que estaban guai, que perdín a libreta. Perdín a libreta no. Se jodeu a libreta un día que chovía hostia e funde guai e se me jodeu. Pero bueno. O tema. Me pasou isto por pistas. Era un pouquiño diferente o loop que me manda do que é o beat. O beat del, porque el sampleou uno, el colocou os bombos tal. Eu maquetei un par de cousas, o adaptei para que fose extendible, porque recordo que eran como loops moito máis cortos ou algo así. Entón maquetei, no? E a verdade é que me puxen a radio en casa co beat, que é unha cousa que eu antes facía bastante, eu agora non o fago tanto porque me poño os cascos, pero antes o que facía era puña a radio o beat a saco e empezaba a facer rutinas, ¿no? Que se chama, a tratar de facer ou freestyle ou como unha especie de estribillo e tal, e me saiu isto de veña, pon as mans no ar, que? Veña, pon as mans no ar. E a partir de aí eu necesito eso, unha pequena chispiña para empezar a escribir. Non necesito nada máis. Que pasa, Festra? Todo guai? Así surdiu o tema. Obviamente, pois é un tema que xa escoitades que teño unha voz de pito impresionante, o sea, é que eu cando gravei este tema non creo que nin tivera os 21 anos, debía ter 20, porque digo despois de 2 decenios, seguramente aínda tiña os 20, e se me nota moito na voz que teño unha voz de bueno, non de adolescente, porque con 20 anos xa non eres moi adolescente de todo, pero bueno, tampouco tiña o control de voz que o mellor, por exemplo, teño agora, non? Pero bueno, é un tema que non está mal para empezar un directo, para empezar un disco, como en este caso, ¿no? Recordo que este tema fixeno un par de veces en directo ou 3, porque é verdade que vida en moi pouco tempo quedou moi caducao, pero este tema leveino algunhas veces para empezar os bolos e a verdade é que estaba guai, a xente respondía bastante. Entón vamos a tratar de ir a polo seguinte tema, que creo que este lle gusta a algunha xente. Aquí o Mesías, non sei se me reciben. Metede o cu en casa que nisto non tedes nivel. Nimber, a rapeiros que se exhiben. Vou romperlles o imen só pra ver como ximen. Check, o imán de Oman, mago das mans. Traca sedio cabrón, discípulos do Gután no teu estéreo, envoltos en nubes de misterio. Criado cos meus raps creados en cautiverio. Queren ser MCs, mais semellan chicles, pegados no pupitre agardando que os quites. Somos demasiado para eses celos de merda. Pillo peta coa esquerda, o micro coa entreperna. Checa, Pedrido saca bayoneta, puñalabos no corazón e dispara vos libretas. Fumando petas en Nepal escribo letras, mentre solto napal pra queimar as vosas jetas. O emperador suda ya o que dirán, falas co puto rei do fan. Ao emperador nunca se lle vai das mans, falas co puto rei do fan. Yeah. Ao emperador suda ya o que dirán, falas co puto rei do fan. Ao emperador nunca se lle vai das mans, falas co puto rei do fan.
que esperaban outro tema choromica. Se sigo chorando, irmán, inundo Costa Rica. Eu son o imán do hip hop, flipa como destripar estereotipos e segues pedindo vintage. Mira esas pintas que queren ser como a min, como sigan así, vounos a fundir no ring. Teñen os ris, espías meus infiltrados que filtran o que beben cando están desesperados. Eu chejo de pontacas pra pulir a putos mantas. Imagina que tua vagina non fora unha de tantas. Contacto, aquí os de Tran non cantan, só atacan cando cadelas fan o can, ruff, ruff. Impero na túa zona, ensino sobre a vida que non ten para diplomas, abandona. Non tes chance co fan, para que pin fun o home que pudo ser un punk. Ao emperador suda ya o que dirán, falas co puto rei do fan. Ao emperador nunca se lle vai das mans, falas co puto rei do fan. Yeah, yeah. Ao emperador suda ya o que dirán, falas co puto rei do fan. Ao emperador nunca se lle vai das mans, falas co puto rei do fan. Bueno. Ok. Aquí xa empezamos a falar de cousiñas serias. Bueno, obviamente este tema... Bueno, isto é unha cousa que se facía moito nos discos de antes. Honestamente non sei se agora se leva tanto así, que o mellor tema sempre é o segundo tema. O segundo tema do disco sempre é como pum, a bomba. A ver, este tema, para que non teña contexto, que a maioría de xente, porque como vos digo, eu me montaba a miña parida, ¿no? de ocultista. Básicamente este tema é porque eu levaba como un ano de producindo, facendo beats, nos que facía moitísimos beats de funk. De feito, hai no canal está o disco este de esta mixtape de beats que se chama Afromuñeira ou non sei, estas cousas que me sacaba da manga de vez en cando. Tamén a Black Beat Tape, que eso está en Bandcamp. Sempre me molou moito funk. Hoxe en día escoito moito funk, escoito casi tanto funk como rap. Tanto funk digamos clásico, ¿no? dos 70, como disco funk así tipo The Get Down, non? Ese rollo. Me flipa, sempre me molou moito, entón era o puto rei do funk. O puto rei do funk está aquí, meu. E molaba porque isto tamén xurdiu un pouco porque eu estaba grabando a Santi, que era el puto swing del jazz, non? Entón ele era o swing del jazz e o rei do funk, era unha cousa así como moi... Estaba guapo. E bueno, o tema para min é un tema super chulo, é un tema super divertido e é un tema que me xurdiu super rápido. Isto foi como emperador suda ya o que dirán, falas co puto rei do funk. Foi unha cousa así, moi flow, moi funk, de verdad, moi orgánica. Efectivamente, Rick James, Ohio Player, Kool and the Gang, Earth, Wind and Fire, obviamente The Fatback Band, que para min é das favoritas miñas. E logo din aquí, molaría unha colabo con Fabio Boom Bap de Compos. Bueno, por que non? O sea, agora eu estou en plan jubilado, eu vou a onde me quedan. Eu xa cando ven un familiar a residencia digo, pasa pa aquí, non te vou a soltar en toda a tarde. Así que non estaría mal, pode verse. Bueno, este tema é destes que eu escribín no estudio. Recordo moi ben que foi precisamente entre grabacións. Eu facía sempre, organizaba para ir aos venres,
e facía sesións de 5 horas que as podía dividir. O sea, moitas veces as dividía entre que hai aquí un comentario que o Festra puxo que non me deixa validalo porque puso puto, porque me puxo que son o puto rei do funk, e entón a YouTube ese tipo de movidas, con ese tipo de movidas no. Bueno, xa verei como carallo se pon, pero vamos, lío, Lino Festra. Efectivamente, a min me gustaba moito escribir no estudio. Vale, se ve perfecto, e que me pon como que está medio oculto, pero se o vedes perfecto. E foi nesas sesións de 5 horas que eu fixe, me parece que eran 2 con Santi e 2 con Malvares e Miguel Ángel Alonso, cando estábamos grabando ese audiolibro, bueno, audiodisco ou libro disco, non sei como denominalo, era unha cousa bastante espectacular, sobre todo na nosa cabeza, aínda que logo rendiu moi ben. Recordo que me puxen o beat e escribín o tema en 1 hora, e creo que o gravei a proba recén escrito. É certo que a proba non é esta versión que hai aquí, porque logo regraveina porque sonaba mal, e a parte do final de que tracasedio, eso non estaba no beat original, pero metín porque fumada mesopotámica, porque dixen, vou a meter aquí unha ponte que sea un pouco diferenciada do estribillo normal, e que sexa como un up ao final para que a peña flipe, para que non se quede de baixón e tal co final do tema, sino que no final do tema suba. Paridas de perdón, paridas de artista. Logo, se tedes algunha pregunta, sempre a podedes facer ao final de escutar o disco, vale? Porque non quero estar 5 horas en cada tema. Este tema é moi guapo. Foi dos que cando a escoitaba a xente no estudio me decía, este tema está guapo, este tema mola e tal, e visto con perspectiva é dos que máis me gusta do disco, aínda que eu no seu momento fui moi crítico con este disco e non me gustaba nada, ningún. Agora con certa perspectiva sí que é un tema que o disfruto, non é o meu favorito, pero é un tema que disfruto e que me gusta escoitar e rememorar. Como no vídeo antes, pois teño unha voz de pito total, de adolescente, pero bueno, é o que hai. Pasemos ao seguinte tema, Verbal Kendo. Aquí o trilobite, o increíble Fer vive coa cara de colgado, llar de serial killer. Miña vida un puto thriller, matando believer shade, matando a miles, o XNC no so declive. Rompín o manto celestial coa miña katana, sangrou a vía láctea, toco composición na túa traquea, deixa de vaguear, morte no so DNA, empeza a acelerar como posto de MDMA. Que máis me dá, morrer os 21 ou 27, e non compites nesta merda porque non te compete. Mátote neste tema con técnica de Tekken, pome no teu funeral porque fago requiems, o único homo sapiens. Xa podes ir chupando, ir chapando, non escoito máis, eles están falando inútil. Cabalgo neste ritmo dúctil, solto un poema sutil coa precisión de Guti. Non entendo que carallo están facendo, eles saen correndo cando chego Verbal Kendo. Non entendo que carallo están facendo, eles saen correndo cando chego Verbal Kendo. Non entendo que carallo están facendo, eles saen correndo cando chego Verbal Kendo. Non entendo que carallo están facendo, eles saen correndo cando chego Verbal Kendo. Movo mentras sombras, non vexo que non hai, corto pulgares dos seus like, rappers light to lights. Jesus Christ do mic, pillo micro e flipan. Os putos gardas civis como se levase dinamita no meu carro. Xa estou morto mío caro, non imito a ninguén, coido que estás equivocado. Eu non puxen o cu pra estar en ningún lado, está todo traballado, aparta pra parcos matados. Toma, golpes de bombos causan hematomas. Fan un videoclip de rap real diante dun cromo, como Totti son o emperador, o último da zona. Primeiro en meterse no teu cerebro e na túa cona. Si a lía non se fía nin da vida, nin da súa misiva, viva a súa manía. Lía un cigarra e se olvida, Niquila tira como Aníbal. Son caníbal desas rimas perceptivas que se volven adictivas.
Non entendo que carallo están facendo. Eles saen correndo cando chega o verbal quendo. Non entendo que carallo están facendo. Eles saen correndo cando chega o verbal quendo. Non entendo que carallo están facendo. Eles saen correndo cando chega o verbal quendo. Non entendo que carallo están facendo. Eles saen correndo cando chega o verbal quendo. Every man has these techniques, and they're all different. Every man has these techniques, and they're all different. Every man has these techniques, and they're all different. I keep it real like that. I keep it real like that. I keep it real like that. A ver, para min, con toda a humildade do mundo, para min este é o tema que máis me gusta do disco. É un tema que me pega moitísimo co que fixen despois, creo que se nota. E moita xente non sabe que este tema, bueno, moita xente non, o sea, supoño que ninguén sabe que este tema xorde porque hai unha frase de Frank hoxe en Rebelión do Inframundo. Creo que no disco con Bryce, non sei se é no tema de Parto sus cráneos ou algún destes, disco ultra recomendado, se non o escoitachedes, buscade o disco de Frank e Bryce Noco, que supoño que está en Bandcamp ou por aí, que é un disco increíble. Ese disco é increíble. E ese eu goceino moitísimo en directo con ese disco, é increíble. E en un tema, eu creo que en Parto sus cráneos, pero me podo equivocar, di verbal kendo, este es mi templo. Esa frase o Frank, e digo, hostia, verbal kendo, non entendo que carallo están facendo, eles saen correndo cando chega o verbal kendo. Eu me quedo con ese concepto do verbal kendo e fago un tema del. Aparte, acórdome que este é un tema que sí que recordo que normalmente cando hai un tema meu que me gusta, estou moito tempo escoitando o seguido. E recordo este tema mezclalo, e creo que está moi ben mezclado, escoitado hoxe en día, e iso é porque me gustou moito como quedou. É verdad que está mezclado, obviamente, moi ben mezclado no concepto que eu tiña nese momento, cos coñecementos que eu tiña nese momento, ¿no? Pero sí que é un tema que eu escoitei moitísimas veces porque me encantaba o tema, estaba super enganchado. E é outro tema como Emperador, ¿no? Que chegaba a xente e dicía, guau, que tema máis guapo, hostia, este tema, hostia, Pedrido está empezando a ser peligroso. acórdome e é un destes temas que tamén escribín en esa semana de estar un pouco empechado no estudio e tal, e con este beat en loop durante non sei canto tempo ata que fixen o tema. É un tema de verdad dos que máis me gusta e dos que hoxe en día podo escoitar e decir, hostia, este tema está guapo. E este tema, se o grabase hoxe en día co mismo beat e tal, estaría guapo. E bueno, hai por aí sorpresas que non vou a revelar, que xa veredes no seu momento, porque o verbal kendo sigue vivo, seguirá vivo e seguirá matando o verbal kendo, vale? Entón, vamos a pasar ao seguinte tema, que é Quen manda. A min este tema tamén me mola bastante. Dime quién manda, dime quién manda, dime quién manda, dime quién manda, yo, dime quién manda, dime quién manda. Hey Tron, como va a ser o meu clon no micrófono? Se o don non se transmite nen admite o segundón. Me deixa unha muller, escribo outra canción para gañar algo de cartos e gastalos en condóns. Círculo perfecto, cando chego directo e solto trazas de seducción cando falo sen pretextos. A esa dama d'ébano, diga como tábano. Acabamos desnudos na cama fumando cáñamo.
A terra o límite pra min que estou no ceo. Contame outra historia do guero que non mo creo. Teño as vellas libretas guardadas para un museo. Daben vida ao emperador no seu máximo apoxeo. Acabarei jodido como Joan Garriga, con 1000 folios cheos e un buraco na barriga. Claudica, meus temas se gardan en barriga. Checa, solto unha rima e me mitifica. Ti dime quen manda, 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 ti dime quen manda. Miña tribu reduce cabezas, amplía coñecementos ata ilimitar os límites do pensamento. Penso denso, perdo senso e venso o amor entre corazón e razoamento. Sopla o vento, despexando a miña cara e sae caro. Só os furacáns que forman nos separan e non se para esta sensación tan rara de non dar nunca cara e que te disparen pola espalda con vivo coador. E o que toca é mellor andar volado que pasado de farlopa. As miñas rimas son un sonar, cando sonan me volto un animal, vai chamando a seprona. Son a estrela de Galicia, sen nada de malicia. Son o mellor do mundo e morro na inmundicia. Montes de injustiza, a vida só te vicia. Disparo verbos, dibuxo teu corpo con tiza. Ti dime quen manda, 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 ti dime quen manda. Pues sí, señor. Sí, señor, sí, señor. Nada, unha aperta festra, xa verás isto cando podas. Sí, señor, pois este é un tema que tamén sempre me molou, a verdad. Sempre me molou. Pode ser un tema que non é moi específico, non ten unha mensaxe máis alá de que eu son o puto rei do funk, o puto cabrón que máis e mellor rapea. Ese é o puto mensaxe, non hai máis mensaxe que ese. Ese era o plan. O segundo verso pa min é aínda a día de hoxe do mellor que eu teño escrito en plan técnico. Este tema se nota que o beat xa é de cando eu estaba xa a piques de facer de empecharme a escribir pola técnica. O sea, a nivel técnico xa se nota que o beat está moito mellor mezclado, está moi chopeado, é loquísimo, o beat é loquísimo, se te pos a escoitar nota por nota e tal, os chopeos é loquísimo, e é como carta, é un tema que empezas a chopear, colocas os chops pum, e de repente sentítelo moi ben planificado, te sae un tema, ou mellor dito, te sae un beat increíble, e logo ter ese estribillo que é destes que xorde como prácticamente todos os deste disco, prácticamente todos, non todos, xorde un pouco de estar no meu cuarto, ou de estar, neste caso no estudio me parece, de estar no meu estudio, no estudio Tracasedio, e ti dilles quen manda, punto. E a partir de aí de saber ti dilles quen manda, mando eu, pois puto demostrar con raps. Esa é a movida, basicamente. Non ten máis, vale? Un tema divertido, un tema ademais bastante agradable de escoitar, non é nada oscuro. O contrario que, non sei se o seguinte ou un dos seguintes, que sí que xa é máis oscuro e incluso a día de hoxe me dá medo, miedito. Hashtag medo. Pero bueno, este é un tema que manda que sí que aínda o escoito algunha vez
xa vos dixen, para preparar este directo estiven bastantes meses en escoitar cousas e tal, pero anteriormente sí que é un dos temas que eu escoito con certa asiduidade, porque é un tema que me levanta un pouco a moral, porque quen manda? Eu. É un tema automotivacional, que é un xénero novo. Vamos co seguinte, que este é un tema dos máis aclamados. Ao fin volvíme tolo, ao fin estou eu solo, fumándome a vida en porros, morrendo en cada bolo. Xa non sinto dolor, xa non preciso calor, vivir, beber do morro sen ter que pedir socorro. Ao fin volvíme tolo, ao fin estou eu solo, fumándome a vida en porros, morrendo en cada bolo. Xa non sinto dolor, xa non preciso calor, vivir, beber do morro sen ter que pedir socorro. Esclavizado este corpo como Claudio, síntome Marco Aurelio falando co próximo máximo. Incrível o que falla peña cando estás en ánimo, xefe xogando Candy Crush mentre escurran os cándidos. Atraio planetas porque causou lesións de gravidade. Dime que verdade achas na cidade. Manteño cerca a vida porque a miña inimiga sigo sen vida íntima. Rapear así as intimida. Pillo micro solto, testosterona, máis que se despois dun bolo me ofreces a puta cona. É difícil de domar, como cando poño gomo, pillo puto lápiz pra causarvos un sarcoma. Aquí o listo morre pobre pero con dignidade, pagando as súas facturas de auga e electricidade. A mente cuestión de aprendizaxe non de idade, alaba estas deidades, traca serio e a verdade. Ao fin volvíme tolo, ao fin estou eu solo, fumándome a vida en porros, morrendo en cada bolo. Xa non sinto dolor, xa non preciso calor, vivir, beber do morro sen ter que pedir socorro. Ao fin volvíme tolo, ao fin estou eu solo, fumándome a vida en porros, morrendo en cada bolo. Xa non sinto dolor, xa non preciso calor, vivir, beber do morro sen ter que pedir socorro. Non chegas a meu nivel porque ando nas nubes, xogando con Deus, ao puto bubble bubble. Tomo as curvas como Rubens, nunca entrei en clubes, entro na túa mente como ti entras en YouTube. Se moza nen dona, rapeo dende os 12, daqui ata Leningrado coñecen o meu nome, aguantando como un dolmen as inclemencias naturais, aguantando golpes no abdomen, contemple samurai. Se o rap é a súa vida, mellor que se suiciden. Non son do Bronze Throne, non entendo de que escribes. Trae a forza de Van Damme, a solvencia de Kluivert, antes River que Boca, antes de Pre que Diver. Comezo en neoplasia, acabo en metástase, experto coa boca seca, solto flemas marrón glacé. Eu son de Mercedes Sosa, non de Mercedes Benz, eu son de Pontacas polas rúas, me podes ver. Ao fin volvíme tolo, ao fin estou eu solo, fumándome a vida en porros, morrendo en cada bolo. Xa non sinto dolor, xa non preciso calor, vivir, beber do morro sen ter que pedir socorro. Ao fin volvíme tolo, ao fin estou eu solo, fumándome a vida en porros, morrendo en cada bolo. Xa non sinto dolor, xa non preciso calor, vivir, beber do morro sen ter que pedir socorro. Bueno. Este tema é sen dúbida o tema que mellor funcionou do disco. E un pouco, en certo modo, esa era a idea, non? O sea, cando escoitas este tema, probablemente o tema máis, entre comillas, máis vendible, máis comercial, ou como queras chamalo dentro do noso ámbito, non? Porque é un tema que ten un estribillo, creo que está bastante guai, un beat así melancólico, tal, bueno, un beat que nunca puden recuperar, por certo, e este é un tema que lle collín moitísimo rexeite. Non podo, hoxe en día non sei por qué, o sea, dunha maneira moi subconsciente, lle pillei moito rexeite a este tema no seu momento. E foi co tempo que me pasou varias veces que me pararon colegas ou me pararon coñecidos
sobre todo por aquí por Pontareas, me decían, hostia, o tema este tal increíble, ando só, non sei que, tal. E eu sempre dixen o mismo que, joder, pois é un tema que eu tampouco, pero sí que a perspectiva do tempo, eh, creo que entendo esa opinión. Logo ao final que con scratches e tal, basicamente o que quixen facer nos scratches, que os fago eu, é basicamente utilizar todos os discos que nese momento tiña para scratchar. Punto. Non ten máis, non hai máis, o sea, podía cortar o tema no último estribillo, punto. Pero, pois ese día me levantei con ganas de Gemini ou do, non me acordo ahora mismo que mesa tiña antes. Newmark, unha Newmark. Me levantei con ganas de Newmark e lle metí ao Newmark duro, a verdad, e non me acordo ahora mismo o plato, creo que era un American Audio, un Technics, era un Technics que era dos trasnos de Moscoso, certo, que estaba ali no estudio, era o plato que tiñamos para facer os scratches no estudio, certo. É un tema que lle pillei un pouquinho, me pasou ao contrario que con Verbal Kendo e tal. Igual que Verbal Kendo era un tema que, e é un tema que me podía poñer e me gustaba, Ando só é un tema que xa dentro do principio, quizáis por esa vena miña de non querer deixar de ser underground ou algo así, tiña como a parida mental de joder, se fago este tema, ou este tema é algo que non é como demasiado comercial. Non sei, porque é unha cousa subconsciente total, non é unha cousa que eu fixese como moi reflexivamente. Logo, agora escoitando, por exemplo, sí que recordo que eu escribín a primeira parte do estribillo e logo a segunda parte escribín un pouco forzado, e creo que se nota que a segunda parte de 16 versos non é tan, para mí non é tan boa como a primeira. Quizás é por eso que o mellor é un tema o que non lle saquei todo o que eu podía a ese beat, e ademais logo ter pedido ese beat, a verdad que non me axudou moito a hora de collerlle cariño, porque é un tema que non pude facer, creo que fixen 2 ou 3 veces en directo e non o pude facer máis. Agora conseguín recuperalo coas ferramentas estas de extracción de audio, non sona igual, e tratei de volver a facelo co mesmo sample e non acaba de quedar igual. É curioso como funciona eso. Ahora o beat novo sona muitísimo mellor, pero non me gusta, non quero que sone mal, sabes? Quero que sone como antigo, que sonaba mal mezclado. Manías, que lle queres? Iso é un disco, é un tema que eu no seu momento lle pillei un pouco de manía, pero é un tema no que hoxe en día me sinto super orgulloso de que haxa máis de 1, 2, 3, 5, 10 persoas que me viñeran e me dixeron, hostia, este tema teu a min me molou moito, me marcou moito, é dos teus temas o meu preferido. Me pasa bastante habitualmente. Eu obviamente considero outros mellores, pero sí que con xente que non está metida no rap, este é un dos temas que máis lle gusta, e como sempre, e como dixen xa antes, valoro moitísimo ese amor que dan por un tema que fai un tío de 21 anos ou de 20 anos, un pouco porque sí, ¿no? É un tema que aprendín a terlle cariño co tempo. Entón, pasemos co seguinte. Imperial.
Entro duro como a puños de Mohamed Ali, derretindo tempo como Salvador Dalí. A pelexa por vivir ben, neno, xa perdín. Non estaban na escola os mestres cos que aprendín a non falar coa pasma, a soltar rimas que pasman. Espapo como Pac-Man ou Pacquiao, xa cansan foderme un mal plan. Se falo xa se amansan, quedan abrallados escoitando non avanzan. Escupo os putos con satélites, son pequenos como a Derringer. Traca asedio a puta élite, túas mistéis en cálite. Putos andan de palique, malas ideas son merda nos teus canapés. Esta néboa aforma meus pulmóns, fumome un bong, alucino neste quinto piso. Tiro chos meus flows e ardes como Windsor. Disparo mordido como logos do Macintosh. Dinosaurios extintos, asteroides de Krypton. Imos pola noite cos dentes manchados polo tinto, como vampiros con sangue facendo ritos. Cando pillo micro, son o teu mito favorito, a.k.a. Facóquero. Ronaldinho no Querétaro, inutis como Metapod. Din Pedrido vai petalo, con petas fago conversas de Catón, de tapón, dende Castrelosos cantóns, con verbal kendo de Xapón. Respeto ao Cóndor dos Andes, ao conde do desastre, con poesía de Sartre. Teus mellores temas son os meus descartes. Papa mira como parte, como glaciares en Marte. Estou no crash test, por iso solto versos que destrozan calquer coche polo seu nivel complexo. Todos eses que din que fan rap, que saquen a eso. Miña garganta resiste como a Peloponeso, con 300 rimas asesinas, con inquinas. Son a miña vitamina, dictamina morte de cada inimiga. Pedridos porta micrófono doctrina, converto meninas en mulleres cando solto rima. Ti defendendo por fora ou aplastando aro, saco disco do ano e non sairá no faro. Sae demasiado barato xa subir o escenario, como asesinatos a inmigrantes por parte de arios. Con clase de CD de varios, vamos varios. Eu non vou de gánster meu, eu non teño barrio, eu non bebo larios. Consérvome en formol, consumíndome en pontacas dende que sai o sol. Vosos trozos son como todos, tomo un grolo. So con miralo xa me volvo tolo, a grosso modo. Estades matando rap, veña vou a dar un rolo. Antigo imperturbable como o dragón de Komodo. Non minto cando digo que deste tema, bueno, creo que xa o bichedes, non me acordo de nada. O sea, obviamente me acordo de escribilo, sí que me acordo de escribilo tamén en esa parte que me quedei como unha semana empechado no estudio a escribir, pero sí que o típico tema que escribes e dis, non me acordo deste puto tema. Bueno, recordo que o fixen unha vez en directo, porque este era un tema que sí que en directo tiña un pouco máis de tirón. O sea, si escoitado no disco non, para mí non lle fai moita xustiza a como sonaba en directo. Creo que ademais é dos que eu debín gravar desto que gravabas 3 da mañá ou cousas así, despois de estar como un tolo escribindo, mezclando, producindo o que fora. Dame a min a impresión, quero recordar, non é unha excusa, é así. Entón é un tema que seguramente se o gravo hoxe quede moito mellor técnicamente, lle cambiaría varias frases e tal, pero sí que é verdade que é un tema do que non me acordo moito cando eu penso neste disco. Imperial é un tema que non recordo. Bueno, comentaba, este tema fixen unha vez en directo, non o fixen máis porque me deu tal o sea, ao rapear e non controlar hai un momento que non podes controlar que o fluxo de entrada e saída de aire. O sea, podes sair porque estás rapeando, pero non entra, non podes respirar. E recordo que tive un episodio de poñerme moi malo facendo este tema. Acabei o tema como con un tirón nos abdominais que flipas. Acórdome, vamos, como se fose onte. E sim, este tema non o vuelvo a tocar. E me deixou bastante menos traumatizado que, por exemplo, Ando Sodo, que falaba antes, que é un tema que bueno, que sí que me causou certo rexeito. Este tema pois me causou un pouco máis de indiferencia, foi un tema un pouco en certo modo feito de non me gusta moito decir de recheo, pero sí que un tema un pouco de recheo. Un tema destes que non sei, está guai, ten as letras e tal, o beat non está mal, pero non acaba de ser excelente. Non acabo de conectar de todo con este tema. É unha cousa que logo sí que cambiei,
cando empecé a facer os temas así máis individualizados, máis singles, tratei de que fosen temas que por sí mesmos, independentemente, tivesen un certo valor e foran escoitables, e non facer isto de facer temas de recheo. Obviamente sí que hai temas que eu teño subidos no canal ou teño feitos, bueno, que o mellor non son o meu core, ¿no? Pero porque hai veces que eu tamén me gusta experimentar. Por exemplo, Sete Pecados, o último tema que eu saquei, eu entendo que é un tema que non é para todo o mundo, e é máis ben unha experimentación miña, tanto a nivel de técnico de son, porque me interesaba moito facer ese tipo de beat e mezclalo con voz por riba, e tamén me gustaba facer ese análisis máis rebelde dos Sete Pecados, ¿no? E tal, pero entendo que ese é un tema que ao 90% de persoas que escoiten os meus temas non lle ten por que gustar, nin lle ten que traer nada. É un tema que é un pouco pa min. E Imperial é un deses temas, é un tema que é un pouco pa min, e que non en ningún momento gravalo pensei en que o fora a escoitar prácticamente ninguén, e por eso para min bueno, pois é un pouco olvidable. Non digo que sea un mal tema, non é un mal tema, creo que mellorable a súa grabación, sobre todo, pero é un tema un pouco olvidable, e non lle vamos a dedicar máis tempo a un tema olvidable que a outro que sí que teña un certo valor. Daichi. Yo, tío, di así. Ollas a vida pasar entre miradas furtivas, entre xente que só quere ser a tua inimiga, pero respiras en paz. Tes unha man amiga que te cobixa baixo o seu teito e date comida. Enche a barriga pronto que pronto pasan os anos dos desenganos amorosos e festexos paganos. Pra pagar hai que currar e deixar de ser un zangano, ou empezar a pasar gramos e así malvamos. O malvado despertar de cada soño de hachís, o lúgubre cantar dunha tila con anís. Estiven rapeando en Vigo, estiven por París, e a única diferencia a calidade dos frees. A raíz rompeu o texto e agora crece libre entre textos de Sun Tzu e Henry Miller. Miña vida en declive, máis declino ser proclive a deixarme caer morto. Pedrido ainda vive, miñas verbas son tai chi que relaxan o teu corpo. Eu son un mestre ninja e ti son estorbo, chorbo. Miñas verbas son tai chi que relaxan o teu corpo. Eu son un mestre ninja e ti son estorbo, chorbo. Yeah. Catapulto pedras de pensamentos irrefutables. De cada medio en sí me sobra a mitade. O que está desfacendo co rap e crueldade aplicada e eutanasia que co que sofre xa non vale a pena vivir esta puta condena na xena. Encadéname estes cadernos que me desesperan, me esperan para que os desempolve e lles bote un polvo, porque dentro dos collóns teño mollo, non mollo. Non meto pollos, estou de tranqui en casa. Eu xa estaba calado, nunca levei mordaza. Meu level sempre avanza, quedamos nesa praza. Manteño as paredes do rap xuntas como argamasa. Verbal kendo, lírico tai chi, solto versos, causo terremotos en Haiti. Son un samurai que o fai así de funky, para ti un shogun, un vaso de Chianti. Miñas verbas son tai chi que relaxan o teu corpo. Eu son un mestre ninja e ti son estorbo, chorbo. Miñas verbas son tai chi que relaxan o teu corpo. Eu son un mestre ninja e ti son estorbo, chorbo. Ves, deste tema sí que me acordo. Sí, este xa se nota na produ. Bueno, se os coitades con cascos creo que se nota bastante. Este e Nirvana son os dous últimos temas que os fago seguidos. A historia destes dous temas é curiosa, xa o contarei en Nirvana, ou contarei. Pero é dos últimos temas que escribín e que produxen
e se nota moito pola espacialidade do beat. Se nota moitísimo co pom, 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 que cruza de esquerda a dereita, todo ese tipo de cousas. Xa se nota que aí é a parte máis avanzada de cando eu estaba en Fruity Loops. Empezando era moito máis loop, como pode ser o Emperador ou Ando Só, era moito máis loop. E sí que este xa ten algúns refinamentos en canto a producción que o resto non o teñen. E ten un estribillo que está chulo, ten rimas que están chulas, sona guai. A mí non me gusta nada a voz miña neste disco. É unha cousa que xa teño asumida, pero sí que é verdad que os escuitando creo que se volvese a gravar o disco de cero coa voz de hoxe, eu creo que sonaría moito mellor, sería moito máis tal. Que pasa? Que non reflectaría o Pedrido de 21 anos, sino o de 31, e obviamente eso é ir con trampas. Sí, o paneo, efectivamente, pero non só o paneo, sino que xa aí me plantexaba teoría musical na espacialidade dos instrumentos, porque os instrumentos teñen un rango espacial máis ou menos asignado cando estás nunha orquesta ou cando estás en certos tipos de concertos multiinstrumentais, e eu en este beat xoguei moito con eso, porque ese hit non é o único que eu meto por sample. Sei que hai varios de aí que eu meto por sample e que os vou espaciando segundo o tipo de instrumento que son. Eu acórdome que Tai Chi é un dos, e Nirvana son dous beats que eu fixen consecutivamente os temas tamén, e recordo que son os que máis currados estaban do disco, con moitísima diferencia. Non como os de agora, que son aburridísimos. Pero recordo que sí que foron beats que lles dediquei bastante tempo. Bastante tempo. E agora vamos con un tema que a min a verdade é que me gusta moito. Son a fantasma baixo túa cama, unha amalgama de recordos que non explican nada. Aprende a ver a luz antes de poñer a lámpara. Está a cara a vida, se xa en Pontagas ou Ancara. Quita máscara, xa non teño máis que dar. O rap es amigo que sempre te cifra que dar. E logo nada, solto frases que te encantan. Son fresas con nata, ataco con catas. Dende Vigo a túa puta zona neste zoolóxico humán. Xa non quedan persoas, só boas constrictor. Como cable do micro, tes un apoio ao lado. Non digas que estás soa. Xa ese meu son cando soa, atesora cada puta verba que diga e repite a coa boca. Son bombas do bumba, pexar agora. O rap estaba secuestrado, son forza liberadora. Miñas rimas son alta tensión. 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 Son micrófonos ou son katanas. Pillo o puto micro, isto loitas a cabala teu rap. Un 600 o meu 600 sin palas. E 1 millón de caladas coa boca calada. Eu movome libre, pois son libre. Busca unha lingua que lance maior calibre. Eles van de killers, mais ainda vive. Último poeta que coa cabeza escribe. Se non escoitas traca serio, non digas que faz rap. Make a clap to this que pronto escampa. Oxe hai tormenta no deserto do pensamento. Escoita este disco e morre contento. Pedrido puto rei do funk impera no hardcore. Nos seus dominios nunca cae o ritmo de impacto. Xa levo medio infarto. Recorda cando morra que o Estado español me debe 2 putos diplomas. Miñas rimas son alta tensión. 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 De este tema sí que me acordo. Sí. Este para min é dos meus favoritos. Creo que se identifica moi ben que tanto este como Quen Manda como o seguinte que vamos a escoitar son un pouco da mesma terna, ¿no? Están como pasa como con Tai Chi e Nirvana.
son da mesma terna de producción, a mesma terna de escritura. Este é un tema que sempre me molou, e ademais conseguín o efecto este no estribillo de miñas rimas son alta tensión, sabes, como un trémolo aí e tal, que sempre me molou. Este é un tema dos que no estudio disfrutaba moito de poñelo tamén. Este é un dos temas que máis disfrutaba eu de poñelo no estudio. E super disfrutable. Eu recordo este como un dos temas que máis me gustaba do disco, o seguinte tamén, porque creo que xa son moito máis parecidos aos temas que eu vou sacando despois e vou facendo despois, con certos matices obviamente, pero creo que xa estes temas son moi parecidos, por exemplo, a Vagabundo. Son ese tipo de producións que xa son un pouco con certas cousas de electrónica, con super chopeos, todo isto, e é un dos temas que máis me gustou do disco. O sea, creo que xa estades vendo un pouco por onde vai a miña opinión sobre o disco. Imos co seguinte. Yeah. O puto rei do funk está aquí. A puta vida. Yeah. A vida un sendeiro de camiños inhumanos, unha guerra cruel entre militares e milicianos. A diferencia, a creencia que esgotamos para manternos con fe sen ter que meter gramos. Cale o sino se non ser o xenio, cale a competición se non obteño premio. O primeiro posto só se chega con empeño, e só sobrevivo porque son o mellor do gremio. Pedrido está no mic, yo se non te mola isto podes irte pro carallo. Abro a libreta e formo tormentas de rayos, desvelta figura son os pensamentos que tallo. A miña rima unha toxina como cicuta, túa nai non ten culpa de que sexas un fillo de puta. Escuita, non hai indulto pra que non indultas, se nos pillas pintando esquécete da multa. Con paso firme avanzo como tropas macedonias, o meu estilo vai do Antártico a Laponia. Queres ser como a mí, debes estar de coña, solta rimas coas que calquer poeta soña. Con paso firme avanzo como tropas macedonias, o meu estilo vai do Antártico a Laponia. Queres ser como a mí, debes estar de coña, solta rimas coas que calquer poeta soña. Eu fluo como fichas de xadrez de Kasparov, van de gallitos e non saíron do cascarón. Cando pillo micro, todos din que cabrón, e cheguei a ser rico sen ter unha mansión. A miña mente dame a manutención, tío, a miña vida un problemón sen solución, tío. E se me invitas a tocar e que sabes que ali o son de Pontacas está invadindo Vigo. Que queres que che conte? Se volve gañar o PP, tiro pro monte. Extingo en sis porque non hai quen o soporte, evitando a súa reproducción e causando a súa morte. No top 10, no top 1, desfiguro en sis como hachís de Tetuán. Rétame un free, eu non sei quen se creerán, as miñas rimas caen como bombas enteran. Ou non te enteras, represento a miña city, máis que vídeos en azoteas, dendo tea ata Etea, cruzo todo Pontareas e chegando a Vigo, xa se esconden as cadelas. Con paso firme avanzo como tropas macedonias, o meu estilo vai do Antártico a Laponia. Queres ser como a mí, debes estar de coña, solta rimas coas que calquer poeta soña. Con paso firme avanzo como tropas macedonias, o meu estilo vai do Antártico a Laponia. Queres ser como a mí, debes estar de coña, solta rimas coas que calquer poeta soña. Pois sí, señor. Este tema estou de acordo, embelleceu bastante ben. Este é un tema que embelleceu bastante ben, porque é un tema que, como comentaba antes, creo que xa son temas da miña terna, no? do que ven ser a ser Pedrido de Pontacas despois. Porque digamos que este disco aínda son o puto rei do funk, Xeitán, Sólido, o Emperador, tal. Non teño unha identidade real ou unha identidade alternativa clara, e creo que sí que a partir deste disco o bo que eu teño é que aprendo a identificar aquelas cousas que me gusta facer e que se me dan ben, e aquelas que non tanto, e as que me motivan e as que non tanto.
E este tema sí que deses que eu a día de hoxe me podo poñer e digo, con paso firme avanzo como tropas macedonias. O meu estilo vai da Antártico a Laponia. Queres ser como a min, debes estar de coña. Solto as rimas casque calquer poeta soña. E creo que esa segunda parte de fluo como fichas de xadrez de Kasparov, van de gallitos e non saíron do cascarón, cando pillo o micro todos din que cabrón. E cheguei a ser rico sen ter unha mansión. Se aínda me acordo hoxe en día deses putos versos, é porque este tema me mola. Este tema me mola, me flipa. E ese cacho, ese segundo cacho de Compaso Firme, para min é do mellor que fixen no disco. Dos que máis me representa. E vamos co último tema do disco. Vexo claro, xa non son un esclavo dos desexos impíos dos seres humanos. Só son un espírito empechado nun corpo demacrado, vagando polo cosmos co nome de Fernando. Por fin ando baixo as nubes e só me sinto aire. Entro vai vendo vento dando incontables bailes. Xa non preciso armas, os juicios son os meus sables. Xa non teño ido pras palabras miserables. Respeto as pedras do camiño, só homes forman muros. O propio home é responsable do seu futuro. Unha persoa se feliz se forma un dúo con outra persoa que só quere un pouco de sexo duro. E non entendo nada neste yin e yang, pero entendo ben cale o dilema. Xusto agora que me empezan as airicanas, comprendín todo e achei o nirvana. Todo o que quería estando tirado en cama, todo o que buscaba fumando marihuana. Por todas as persoas que ao final non sanan, alcancei a miña meta e coñecín o nirvana. Todo o que quería estando tirado en cama, todo o que buscaba fumando marihuana. Por todas as persoas que ao final non sanan, alcancei a miña meta e coñecín o nirvana. Coa mente en branco e os pés negros, peregrino neste mundo. Son un deus ateo, polo menos xa non son un reo. Iso creo, da xente a súa fe, o deus don diñeiro. Dame pena as cintas cando se me escapan da man. Non sei onde van, pero nunca voltarán. Ese é o plan, vivir de agua e pan. Ser a palmeira que se meza cando chega o furacán. Queimo hachís pra enfriar a miña mente, ainda así que convalecente polo ambiente. Por ser a única persoa entre tanta xente, a resina dos meus dentes, a forma meu quenque. Ao fin o vexo claro, son un lobo estepario, cuxos cadernos acabarán nun anticuario. Xusto agora que empezaba a non ter ganas, comprendín todo e achei o nirvana. Todo o que quería estando tirado en cama, todo o que buscaba fumando marihuana. Por todas as persoas que ao final non sanan, alcancei a miña meta e coñecín o nirvana. Todo o que quería estando tirado en cama, todo o que buscaba fumando marihuana. Por todas as persoas que ao final non sanan, alcancei a miña meta e coñecín o nirvana. No sois máquinas, no sois ganado, sois hombres. Lleváis el amor de la humanidad en vuestros corazones, no el odio. Solo los que no aman odian, los que no aman y los inhumanos. Honestamente non me acordaba que metera eso ao final do tema. Teño un pouco de Alzheimer selectivo con este disco, a verdad. Tema que concordo co tema como co tema de Tai Chi. O sea, un tema que está peor grabado do que se merece. Creo que este tema está bastante guapo, sobre todo o beat é increíble. Bueno, que non o sepa, eu fago beats de 5 pistas xeralmente, e este eu creo que tiña, non sei, 15 ou
acórdome que fora moi bestia este beat a hora de producirlo. Fora moi currado. Cal é a historia detrás desto de Tai Chi? Que graciosa. Hai bastantes anos, bueno, hai cando foi esta época, en 2014, 2015, había un evento en Vigo alternativo ao marisquiño que se celebraba a vez que o marisquiño, ¿no? Que era o jamonciño. O sea, aí foron os de marketing, tiraron de humor, ¿no? Dixeron, bueno, marisquiño, unha jam, monciño, jamonciño. Veña, pa diante. Pero alquendo temazo, efectivamente. Entón, fun a tocar e ahora mismo non me acordo, creo que fun a pinchar, para ser concretos, a Santi, a ese jazzman. E a Bryce, creo que fun a pincharlos os dous nunha... e que non me acordo o local como se chamaba, que era entrando en Vigo. Non me acordo agora mesmo o nome. Bueno, é un sitio onde se facían algúns bolos e ese día non sei se tocaban Hostia Padre Colla, Bryce e Santi por parte de Verso Libre, e logo viña López, Gol López. No momento, creo que aparte no momento pic de López cando saca 16 horas de plaza, que eu teño que recoñecer aquí que o directo de 16 horas de plaza era impresionante, era increíble. E era o tío el solo e era increíble. E eu pasei no moi teta en ese concerto. Bueno, pois en ese concerto fumai, bebín, non sei que tal. Me fun en bus ás 9 da mañá para a miña casa. Bueno, que non me coñeza, eu na miña puta vida saín, vale? O sea, esto de sair ata as 9 da mañá, pois hai moita xente que é o normal, o sea, o fin de semana sai. Eu hai o mellor 10 anos que non saio ata as 9 da mañá, facilmente. Porque non me gusta, sin máis, non teño nada en contra, pero non me gusta facelo eu. Recordo que cheguei a casa e me sentín como nun plano, o sea, debía estar mamado perdido, e eu sentirme como nun plano super elevado, ¿no? E porque realmente eu non me notaba nin borracho nin nada, estaba como nun plano así astral, prácticamente, o sea, estaba voladísimo. E recordo que estaba lendo o meu libro favorito e aparte en esa lectura, porque xa o lera anteriormente, nesa lectura se converteu no meu libro favorito, que é Siddhartha de Hermann Hesse, o cal vos recomendo. E obviamente pois xurdiu Tai Chi en unha parte porque eu estaba moi relaxado e era miñas verbas son Tai Chi que relaxan o teu corpo. Pum. E pola tarde, porque non dormín, o sea, entre que me puxen a escribir non dormín, e escribín Nirvana como en plan como se di, como nun punto super lúcido, sabes, por todo o tempo que estive tirado en cama e todo este rollo, sabes, me metín ese estribillo na cabeza e teño que tratar de transmitir esta paz mental que teño ahora mismo, porque estaba xa nun proceso no que eu hoxe en día entendo que estaba comenzando ese proceso de ansiedade e tal, o que pasa que eu non o sabía identificar, e sí que pois polo alcohol ou polo que sea, pois estaba como fora dese ámbito da ansiedade. E entón o meu obxectivo con este tema era tratar de mostrar ese estado mental no que eu estaba nese momento, porque acabei o Nirvana xusto en ese momento. Aparte foi como o último tema que eu escribín, 100% o último tema que eu escribín é este, Nirvana, porque a semana seguinte entro no estudio xa co tracklist e volvo a gravar todos os temas.
porque todos os temas os tiña escrito e gravados entre a miña casa, o bus e iba no bus como Eminem, así que a libreta. No estudio e tal, e grabándoos así de probas, pero a semana seguinte foi cando gravei o que foron as versión definitiva. E bueno, ahora vou a facer un pouco que é a miña reflexión do disco e destes 10 anos. Vou a subir un pouquiño o volumen porque entendo que esta é a parte máis importante do directo prácticamente. Si igual está moi alto. Vale. Vamos a ver, creo que todo o mundo, cando poñemos en perspectiva a nosa vida en xeral, si pensamos en quenes éramos hai 10 anos, o pensamento sobre nós mesmos, salvo en algún caso, é moi diferente. Porque cando ti eres novo, pois tes unhas certas inquedanzas, e cando o mellor tes 30 anos, tes moitas desas inquedanzas bastante máis cubertas, non? Entón, este é un disco que eu fixen que para min marca un antes e un despois. Para min non é como o gran traballo de Perdido de Pontacas, non é este disco, é todo o posterior. Pero sin este disco, todo o posterior non existiría. Creo que todos os erros que eu cometí en este disco, eu creo que é un disco que non está mal, non podo decir que este guai, o sea, que sexa un disco top para competir contra calquer disco de rap en galego, por exemplo. Creo que non o é, pero creo que sí fundamentou todo o que eu fixen despois ben, porque me axudou a ser moito máis detallista a nivel técnico, a nivel de escritura, a nivel de grabación, a nivel de producción, de non ser un puto animal e meterme un día de gravar 5 temas de memoria, porque eu non gravaba ca letra adiante. Eu me facía a proba para memorizarme o tema, pum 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 pum, e logo soltaba de carreira. E iso, en certo modo, está ben. O que non está ben é gravar 4 ou 5 temas seguidos así, estar unha semana metido nun estudio mezclando, emparanoiándote totalmente, porque total en ese momento eu non tiña nin puta idea de ser técnico de son de unha maneira como tiña que serlo para este disco. Sabía mezclar no sentido de que, bueno, pues baixas un pouquiño a base, baixas un pouquiño o volume da voz, e metes un efectito e pa diante. Pero sí que é certo que eu este disco, cando eu o saco, eu non estou preparado para sacalo. Hoxe en día tería feito as cousas dunha maneira moi moi diferente, sobre todo en canto ao tema da producción e grabación. Mellor dito, a producción e grabación no estudio. Eso é o que eu cambiaría, sobre todo deste disco. E o mellor incluiría Van Caer, incluiría algún tema que se quedou fora, polo simple feito de que hoxe en día eses temas non existen. O sea, eses temas hoxe en día, pois por temas informáticos e tal, non existen. E simplemente por ese rollo de decir, joder, me gustaría ter estes temas, conservalos, pois quizás o debería telos metido. Se eu teño que facer unha review do meu disco en base ao que eu fago despois, para min é un disco de 6. Me arrepinto de sacar o disco ou de sacar un disco que ese es un 6. No, para nada, porque sin este 6 non podía aspirar a un 7, a un 8, a un 9, a un 10, como considero que teño temas máis adiante que sí que te poden competir contra calquera MC de Galicia sin ningún tipo de problema. Creo que este tema ou este disco está feito con moita ansiedade. Con moita ansiedade me refiro de decir, me vou a marcar unha fecha límite, que creo que en ese momento fora o 20 de setembro, así, para telos todo feito, como en plan profesional. Teño que telo feito en este momento. E hoxe en día
sei que non teño nin tiña esa necesidade, porque total a xente que me iba a escoitar iba a ser máis ou menos a mesma, honestamente, e eu non tiña por que presionarme desa maneira. Y eso, bueno, luego me creó un montón de inseguridades porque luego ibas a un sitio a presentarte como en sí y te pedían o mellor temas que ti considerabas que estaban moi desfasados. Por exemplo, época un pouco posterior, cando eu saco Conversión, Carta, Din Mac e tal, a xente me decía, canta ando só, tal, ando só, non sei que. E era un tema, como comentaba antes, que eu tiña moita tirria, que en certo modo, ¿no? O sea, tirria, non sei se é a palabra, pero bueno, sí que non me acababa de gustar. Foi un disco que non supen disfrutar. Esa é a realidade. Este é un disco que non o supen disfrutar. E entón aí sí que me gustaría que, non sei isto que o vai a escoitar, máis alados que estás en directo, que sodes 5. Si estades facendo un traballo, non teñades ningún tipo de prisa, non vos poñades horarios, non vos poñades limitacións de non ten que sair en tal día porque tal, non fagades eso, non vos apuredes, tratade de facer o mellor que podades, tratade de ser minuciosos, de ser a vosa mellor versión, porque a realidade é que, bueno, a ver, obviamente 21 anos, obviamente sempre vas a poder ser mellor que con 21 anos, porque é do que se trata a vida, ¿no? De que vayas cada vez sendo un pouco mellor en xeral, ¿no? E na música e sobre todo no rap, que é unha música moi técnica, é imposible que non mellores cos anos e que haya temas teus que se quedan desfasados. O problema non é ese, o problema é que non o disfrutes, como foi o meu caso. Eu este disco non o disfrutei todo o que podería. Foi un disco que, ou é un disco que non é que funcionara mal, o sea, se puxa a venta en Bandcamp e eu fixen sobre uns 150, 200 euros en total, entre descargas, entre compras, entre xente que me compraba key, copias de CDs que fixen algunhas físicas en plan en verbatim e todo isto, e a xente máis compraba por 3 euros e cousas destas. Teño un bo recordo no sentido de hoxe en día, teño un bo recordo de que foi un traballo o máis parecido a un traballo discográfico real, con todos os medios cos que eu dispoña e tal, que podía facer en ese momento. Considero que técnicamente podía ser mellor, sí, técnicamente podía ser mellor, pero que reflicte moi ben esa época miña tamén. É un disco no que comezo a experimentar con as cousas que logo creo que me fan, xa non digo ser mellor ou peor, sino ser en sí. O sea, creo que neste momento non podía decir que era en sí, non tiña esa conciencia, ese nivel como alzar a voz con certa autoridade. Esta foi a miña primeira maneira de alzar esa voz, esa maneira que teño de escribilo. E hoxe en día, por suposto, non me arrepinto de sacalo, me arrepinto de certas decisións que eu tomo, por suposto, pero como decía, eu era un tío de 21 anos que me fixen eu os beats, prácticamente todos, salvo de Diego, que tamén o maquetei eu. Fixen eu a grabación, aínda que me axudaron compañeiros que eu lles estaba grabando a eles na X Record. Fixen eu as mezclas, o mastering, sin ter nin pajolera idea. Me encarguei de facer a promoción, de subilo a YouTube, de facer todo según certos criterios, de darlle un trasfondo ao disco. Entón, hoxe en día valoro moito máis esa parte que a parte musical deste disco. Toda esa experiencia que eu me levei e todos esos chascos, pois deles aprendín. E si, podedes empezar cas preguntas, se queredes. Por que non houbo feats? Isto é parte unha decisión artística miña mal feita. É a mellor e a máis sincera resposta que te podo dar. O sea, había
dous feats que me gustaría ter feito, que estiveron a punto de facerse e non se puderon facer porque eu estaba moi ansioso co tema do disco. Que creo recordar, e me podo equivocar, creo que eran Hugo e Santi. Hugo e Santi. A realidade é que a posibilidade de facelos, Hugo e Z me refiro, facelos requiría de xuntarme un día, sobre todo con Hugo e con Santi, cada un individualmente, chegar a un punto de acordo tal, e eu en ese momento no que eu xa me estaba no momento que eu xa me planteo facer o disco, estou tan ansioso por facer o disco que digo, non podo involucrar a ninguén en isto. Por eso tampouco hai feats en produccións, por exemplo. O sea, ese era o nivel de obsesión que eu tiña nese momento con meu propio disco, ¿no? De non permitir que ninguén puxese as mans encima. E sobre todo non causarme máis, en certo modo, máis ansiedade e involucrar a máis xente. En certo modo tamén era unha cousa que consideraba como un proxecto moi personal e moi introspectivo. E sí que era moi complexo para min involucrar a alguén en ese momento na miña música. Era moi complicado. Esa sería a resposta. Non sei se os que estades no chat queredes facer algunha preguntiña máis. Seguramente o tema do beat que eu comentei que iba a facelo, farei no mañá. Me conectarei sobre a mesma hora que hoxe e faremos o beat, basicamente porque, bueno, teño un tema que xurdiu e non me vou a quedar moito tempo, entón prefiro facelo mañá ben feito que facelo hoxe mal feito ou que non ou directamente non facelo. Mañá me conectarei sobre a mesma hora e farei o beat en directo con vos. Preguntarei quen quere o beat e o regalarei sin ningún problema a quen lle toque. Estou totalmente disposto para as vosas preguntas, aquelas que teñades. Se non tedes, pois a ver se se me ocurre algunha cousa que poda contar eu do disco. Por exemplo, hai un tema que van caer que non entra no disco, que hoxe en día, pois por exemplo, o tería metido, Vagabundo seguramente o tería metido, e algún máis que estaban planeados e están escritos na mesma época e co mesmo ambiente, pero nunca se deu. Representando o anterior, sí. Representando é bastante anterior. É un tema que eu fago cando o rapo ainda está aquí. E me grava el. Creo que é o terceiro tema que eu gravo en Tracasedio, porque o primeiro tema que eu gravo en Tracasedio, que ademais é o primeiro que gravo... Non é o primeiro que gravo en galego, minto. Fixen temas en galego antes. Sempre falo claro. O primeiro tema que eu fago na X Records, en Tracasedio, é Sempre falo claro. E ademais o primeiro en galego xa, digamos que a miña identidade de só rapear en galego, porque antes misturaba. Eso é curioso, creo que é curioso como a maioría dos MCs en galego, non todos, porque agora xa creo que ese ambiente de o galego ser como un pouco tal non está tan metido nuclearmente na xente, porque o problema é que os que facemos rap en galego, que antes facíamos rap en castelán, a maioría falábamos galego na casa, e eu podo dar fe deso, de que eu sempre falei galego na casa, pero bueno, por circunstancias
sociais, te diría, pois te acabas acostumando a un idioma que realmente non é para ti, é para outros. E entón eu en certo momento non lle vin sentido, empecé a facelo en galego porque falaba galego e non tiña sentido facelo en castelán, non? É que non tiña sentido. Queda algunha copia física? Non. As copias físicas que se fixeron foron ex aequo. Quere decir isto que durante un tempo moi determinado eu, non me acordo en que plataforma, supoño que en Facebook, puxen quen quere unha copia por tanto de tal, e ao mellor pois había 20, 30 personas que me escribiron, ou en 20 ou... non, en 20 non creo, en 20 aí xa estaba mortísimo. E fixen as copias exactas para vendelo, pero copia verbatim sin portada. O sea, todo cutre. Pero é que había xente que nese momento de Bandcamp lle sonaba a unha cousa non sei, de outro milenio. Fliparíame xuntarnos e facer unha reinterpretación do disco con beats en conxunto. Bueno, pode verse. O problema que ou fas as voces tes que facelas de cero, e os beats hai que facelos de cero todo tamén. O sea, facer unha reinterpretación con remixes, en plan con vocales que a capelas que eu xa teña, eso non existe. E os beats, por temas informáticos do seu momento, non existen. O sea, deste disco isto é unha movida. Non teño ningún só beat. E logo hai temas, por exemplo, Imperial, non o metería. É unha reinterpretación. De feito está o remaster subido, que o fixen hai uns 4 meses ou 5 meses. Regrabando e metendo os colados que quedaron fora. É complexo, porque hai temas que, como digo, Imperial, por exemplo, un tema para min infumable, bueno, pero non sei, pode ser ver, por que non? Por que non? Non me vou a pechar as portas, nin chas vou a pechar a pechar a ti. Por que non? Pode verse. Pasa coñazo aguantarme a min en grabación e en parte de producción, te aviso que son complicado. Por eso fago eu normalmente as miñas cousas, porque bueno, son bastante exigente, máis exigente do que a xente pensa comigo mismo, moito máis exigente do que a xente pensa. Vou a poñer así un pouco de musiquiña por detrás, que senón isto parece que estamos aquí a morrer. Vamos a ver. Vale. Vale, non sei se así se me escoitará ben, aínda así ca música por detrás, pero bueno. Pois 5 minutiños, se tedes algunha pregunta máis. E vos deixo por hoxe, que non sei canto levamos aquí, creo que casi 2 horas. Bueno, non está mal. Non teño samples. O sea, o único que collas o sample directamente do beat ou do tema que está subido, porque como comentaba, ese traballo todo se perdeu. E ten en conta que eu hai 10 anos non era tan organizado como son hoxe. Eu, en base a moitas cousas das que pasaron con este disco, cambiei a miña maneira de facer as producións, de guardar os proxectos con
con doble copia, con triple copia en algúns casos. Por exemplo, cando eu fago un tema dende, por exemplo, Carta tampouco teño beat, por exemplo, ou Vagabundo. Creo que di aí Santi para crack Santi. Para crack Santi. Sí, é bo a aprendizaxe que hubo con isto, porque precisamente ese disco me marcou en moitas cousas negativas que logo tiven que corregir. Unha é a escritura, pero outra moi importante é o tema da arquivación dos temas ben feitos. Por exemplo, eu os temas que teño agora subidos últimos, anteriores e un pouco anteriores a posterior a DIMAC, teño prácticamente todo, pero por exemplo o vídeo de DIMAC tampouco teño original, tiven que refacelo dunha maneira moi complexa, non sona igual, e é un tema que fago en directo porque o meu tema favorito meu, pero refacelo foi un cristo e non sona igual e me jode bastante. De feito levo un ano e pico buscando o sample de DIMAC, non o atopo por ningún lado, buscando o sample de Andosor, non sei calea. O sea, obviamente os samples están por YouTube 100% porque é onde eu o saquei, pero se tives as miñas coleccións de samples que son de 1000, 1500, 3000 samples en YouTube, en eses samples todos non están, son en samples anteriores que estaban guardados nun disco duro que cachou, non así nun disco duro, pero o disco duro cachou e me jodeu o ordenador no seu momento, así que nin disco duro nin hostias. Non eu teño agora mismo en Terabox, Dropbox, Mega e logo almacenamentos internos e externos que teño en casa. Os teño como repartidos como si fora un puto hacker, porque hai cousas que sí que non me podo permitir perder. Perdí moitísimas cousas, a xente non se imagina. Ti pensa que probablemente a día de hoxe teña uns 1500, 1600 bits feitos en toda a miña en Fruity Loops, debín perder sobre 1000 fácilmente. 1000, 900, 800 por aí, pero perdí moitísimos bits. Todo desta época de 2016 para atrás non teño nada. Pero bueno, KNK Bits, se ti te ves para buscar os samples e facelos, me parece perfecto. Bueno, non sei como se fai, vale, o de pillalos con IA. Eu se ti, o sea, se pode pillar o bit, pero o sample non o sei. Se ti sabes, tes a liberdade para facelo, non teño ningún tipo de problema. De feito, creo efectivamente, esto está en Creative Commons. Así que si queres baixalo, tes total liberdade, de verdade, si queres probar e tratar de facer. Bueno, meu correo para este tipo de cousas é pedrido.beatmaker@gmail.com. Eu encantado, non teño ningún problema. Hai algúns temas que sí que eu non os volvería a facer, e hai outros que, por que non? Xa neste directo digo que hai varios que sí que me gustan e que regravados poderían gañar bastante. Moito era palla, o bo é o presente lume. Bueno, desgraciadamente aí en eses bits perdidos hai algúns bits que non eran palla. Ese é o problema. O sea, o bit de Carta, por exemplo, o bit de DIMAC, o bit de Vagabundo,
eses beats xa non existen. E iso é unha putada. Si tedes algunha última pregunta, pois respondo. Se non, mañá me conectarei sobre as 8, 8:30 para facer o beat. Si queredes estar por aquí, eu encantado. Si, as que nunca sairán, algunha tamén tiña bastante miga. Hai algunha que me jode bastante tela perdido. Santi andaba aí polo chat. Santi, vou a facer un tema contigo, te guste ou non te guste. Que seguramente non te guste, pero bueno, Santi un crack, ese Jazzman sempre volvo a recomendar, un super rapper. Creo que el Pou, Frank, son MCs super maltratados por como funciona este tema da música, super maltratados, igual que Duke Sam. Para min Duke Sam é como o meu irmán maior e para min é o mellor, tío. É o mellor MC que hai en Galicia. Non son imparcial, recoñezo, pero é un MC no que hai que ser un MC. Sin Duke Sam non existiría tal como coñecemos hoxe, polo menos Rebelión, Hugo GZ, eu, por continuación Chico López, GHZ, Son da Rúa, non existiría. E dende aquí, bueno, pois sempre reivindicar a figura de Samu, de Duke Sam, que para min é un dos mellores MCs que existen no mundo, around the world, e en Pontacas nin te conto. Pois nada, se non queda nada máis por tratar, pois para quen quera vémonos mañá. Estou últimamente un pouco frenado co tema dos shorts, porque sí que quería facer cousas un pouco mellor feitas, e bueno, xa vedes que polo menos o directo pois está un pouco maquetado e tal, e sí que tratarei de facer algunhas cousiñas ao respecto. Mañá sobre as 8 estarei aquí para facer o beat. Espero vos aos que querades. E bueno, igual fago isto algunha vez máis. Fago unha proba con un envío 8 bit. Encantado da vida. Sin ningún problema, honestamente. Si algo que queda guapo e tal, dámoslle. Non teño ningún problema. Pois nada, moitas grazas por estar aquí no 10º aniversario de vida. Para min é un día super especial. Gracias a vos polo vosso tempo, porque estar aquí 2 horas aguantando un puto pesado porque sacou un disco hai 10 anos, e sobre todo seguir escuitando a día de hoxe, para min é super especial. E me emociona de verdade todo o cariño que durante estes anos recibo dun montón de xente, tanto por este disco como pola miña carreira. E nada, como decía outro día no short, ahora se trata de facer música, divertirse e seguir. E así ata que teñamos 60 anos e nos faga unha puta placa en Pontareas. Aos putos rappers de Pontacas, que ben o merecemos, por certo. Así que vaya espabilando a xente que se dedica a eso. Pola miña parte nada máis, moitas grazas a todos e a todas, boa noite, tede unha vida super feliz e quizáis nos vexamos dentro de outros 10 anos, ao mellor pois con un disco remix con KNK Beats, por que non? Moitas grazas a todos e vémonos na próxima. Mañá ás 8 estarei por aquí facendo beat, vale? Un saúdo a todos, grazas e boa noite.